Unha muller está moi grave tras un aparatoso accidente en Vigo. Dous coches colidiron frontalmente preto do campus universitario, quedando prácticamente desfeitos. A Garda Civil investiga as causas deste sinistro que se produciu na Estrada das Plantas. É unha vía na que hai moito tráfico e na que din os condutores hai que extremar as precaucións con condicións atmosféricas adversas. Así quedaron os dous vehículos implicados despois deste accidente que se produciu na Estrada Provincial 2005 que une Cabral co campus de Vigo. Foi unha colisión, un choque frontal por causas que aínda se descoñecen e que investiga a Garda Civil. Como consecuencia do impacto, a condutora dun dos vehículos quedou atrapada e tivo que ser liberada polos bombeiros de Teis e trasladada en estado grave ao hospital. Din que unha vía con moito tráfico, curvas moi seguidas e pouca iluminación. Esa estrada, a verdade, é que quería un poquinho máis de iluminación pola noite, de feito, moitas veces queres poñer as largas, é peor, hai moitos xabarís tamén, o sea, hai que andar con moito cuidado. Aunque hai varios badenes, pero hai muchos niños, creo que hai un colegio al lado e hai unha residencia de señores maiores e tal, pero sí que a veces se ve gente que anda a mucha velocidade. O estado desta vía, coñecida como a Estrada das Plantas, empeora cando chega o inverno. Os condutores din que hai que extremar as precaucións cando as condicións meteorolóxicas son adversas. É un sitio para o que eu tendo a vir cara a universidade. É un sitio, no que hai bastantes curvas, que posiblemente agora nos días de inverno estar en mollada a estrada, é posible que efectivamente que haya máis accidentes. Cando hai xeada, sobre todo cando chove, a primeira hora da mañá hai que ter moito cuidado porque son moitas curveiras, entón o coche pode irse con moita facilidade. Aquí estamos en la altura, claro, es el punto más alto, entonces en invierno sí que cuando hay 4 grados, pues sí que se nota. El coche con ruedas malas e mal gastadas, pues se nota mogollón, sí. O condutor do outro vehículo implicado tivo que ser tamén trasladado a un centro sanitario, malia que o seu estado non revestía gravidade.